A Deputación de Ourense abre o prazo de solicitudes do Programa de Termalismo Social 2025, hoxe, martes 28 de xaneiro, ofertando nos balnearios da provincia un total de 92 quendas de estancias termais desde febreiro ata novembro. A principal novidade este ano será o termalismo azul, modalidade que pretende potenciar as contornas dos balnearios como espazos xeradores de benestar emocional, propiciando a aprendizaxe e a adquisición de hábitos de vida para lograr unha longevidade saudable. O ano pasado, 16 entidades asinaron convenios coa Deputación para que as persoas maiores que viven soas accederan a terapias termais grupais todas as semanas en períodos de 7 a 9 meses. A modalidade que ano tras ano concentra un maior número de solicitudes é a de estancias termais de 6 días, 5 noites en réxime de pensión completa, 10 técnicas termais, consulta médica voluntaria e acceso ás piscinas de auga minero-medicinal termal. Abrirase o 17 de febreiro e xa en marzo sumarase a oferta os balnearios de Arnoia, Partovia e Lobios. Ofertaránse 92 quendas para estancias, das que case unha vintena incorporan a posibilidade de desplazamento en tren de alta velocidade desde diferentes cidades e o seu posterior traslado ao balneario. En canto á modalidade de cultura termal, que inclúe o aloxamento de fin de semana con 2 técnicas termais e unha pensión completa, haberá máis de 100 quendas, comezando o 22 de febreiro. A modalidade de tratamentos terapéuticos sen aloxamento dará comezo o 4 de marzo no balneario de Partovia, estando desde este mes dispoñible con inicio en calquera data ata o mes de novembro e en calquera dos balnearios que oferta esta modalidade. En canto ao termalismo contra a soidade non desexada e o termalismo inclusivo, as súas quendas comezarán no mes de marzo.